Bueno, pois atopámonos na 32 edición nada máis e nada menos do Belén Vivinte de Dacón. E Herodes estábanos botando un pouco a bronca ao equipo de Badal porque decía que entramos sin permiso. Como é eso? Aquí non se pode entrar sin permiso meu porque este reinado é meu, entón quen mando son eu, normalmente. E agora queren meter nenos aquí, non poden entrar nenos porque o rei Herodes sabes que non quería nenos. Bueno, pois nos sentímoslo moitísimo. Vostede sería tan amable de deixarnos pasar a ver que é o que aquí acontece hoxe no Belén Vivinte de Dacón? Podedes pasar, ahora dou-vos permiso, podedes pasar, podedes coller unhas uvas. Eu teño nos meus aposentos comida, encaixa moita fame por aí, pero aquí teño moita comida, así un beso. Nada máis, podedes pasar. Saben vostedes como isto promete, señores. Achéguense connosco, non deixen de visitar a 32 edición do Belén Vivinte de Dacón. Estamos aquí no Belén Vivinte de Dacón e hoxe temos connosco a unha persoa moi especial, a profe Loli, profe de Dacón. Loli, despois de tantos anos, que che trae por aquí de novo? Pois mira, unha gran emoción, facía desde que me marchei daqui, non volví, pero este ano sí que me apetecía moito e, bueno, pois a emoción é moi grande, non? Recordar todos aqueles momentos cando viña ca escola de Dacón e cos nenos e agora vexo todos uns chicos e uns aquí super maiores, pois estou moi contenta, claro. Cal é a túa opinión en base a este Belén? Pois mira, eu penso que Dacón ten que estar super orgulloso do seu Belén Vivente porque leva moitísimos anos, todos os anos facéndoo e, bueno, que hai... A mí sempre, se algo me gustou Dacón é por a unión que entre a xente e entre os veciños e a verdade é para felicitarvos por continuar con esta tradición pois que é moi chula, non? Que toda a xente do pobo que participa, nenos, maiores e pois nada, un orgullo para Dacón e eu que me sinto pois orgullosa de estar moitos anos aquí. Pois chegou o gran día, xa estamos aquí outro ano máis. Ana, cales son as túas experiencias, cales son as túas emocións? Bueno, pois mira, eu encantada de que, por suposto, que se volva a facer cada ano Belén Vivinte, despois de, bueno, de haber organizado moitos anos, de colaborar, ahora sí, pois me encanta que a xente nova volva outra vez a retomar as riendas de levar o Belén Vivinte. Entón, ver tanta xente nova, tantos nenos que están aquí con nós, para min é unha alegría, porque parece que o que fixemos fai 32 anos sigue perdurando, non? Entón, eu encantada. Encantada de que perdure, encantada de que a xente participe, non? Encantada de que a xente participe, estou encantada, además parece que cada ano vai un pouquiño máis pouco a pouco, pero a xente nova vai se incorporando un pouquiño máis. E xente que antes era reacia a participar no Belén, pois tamén parece que este ano, por lo menos eu vexo os vestidos, non sei, pero bueno, ben. Bueno, pois a xente está se animando e así ten que ser. Temos aquí o cociñeiro de Dacón. Cal é o menú? Que nos faz hoxe? Hoxe temos porco ao espeto, en salsa de naranxa e sidra, vida expresamente das sidreras asturianas. Ti crees que tendrá éxito? Eu penso que sí, xa ten a hora, que só queren comer o así crudo.
Así que imagínate cando estea xa no seu punto. A ti tamén xa de tocar algo. A mí espero que me toque, porque fame xa teño. Bueno, pois se queres unha oñiña, quitamos as uñas agora xa. E se non está bo, que comemos? Bueno, mira, está aí ali pan, hai chourizos, hai... Bueno, o xamoneiro creo que tamén matou o porco, xa ainda non chegou co xamón, cae. Pero bueno, se fame non pasa porque hai por aí todas as tiendas, hai garbanzos, hai chocolate. Vai mirando por aí, e onde máis che guste vas picando xa. Pois xa sabemos que hoxe comida non vai faltar. Estamos con Rosa. A súa familia foi unha das impulsoras do Belén Vivinte de Dacón. Hoxe un ano máis estás aquí. Que se sinte? Mucha alegría de estar aquí. Son muchos años y tu abuelo ya venía en aquellos tiempos, ya venía tu abuelo aquí. E que traes aí? Que nos traes? Pues unas galletitas que os hice. Ti traes as galletas para que as coma todo o pobo? Claro, para que as coma todo o pueblo. Que opinas desta tradición do Belén Vivinte de Dacón? Bueno, son moitos anos pasando e moitos anos vivindo aquí todos os anos. De 2 anos levas organizando este Belén Vivinte de Dacón. Hoxe estamos aquí cuns dos organizadores. Canto traballo leva isto? Que hai detrás de todo isto que vemos aquí hoxe? Detrás de todo isto hai moito traballo desinteresado, unhas veces hai máis colaboración, outras hai menos, pero nunca deixou de facerse, que é o importante. O pobo implícase, unhas veces máis xente, outras menos, pero rara é a familia que non colabora con algún membro ou con prestando traxes ou no que pode. Entonces é a maneira de que non se perdan as poucas cousas que temos no rural. É unha maneira de reivindicar que se fagan cousas. A festa do pulpo, a festa de non sei que, xa se fai sola, ten prestixio, ten moita aceptación. O noso Belén tamén ten aceptación, dentro de que é unha fecha moi señalada e que amarga un pouco madrugar. Pero bueno, todo ten a súa recompensa. Cal é a clave do éxito? A clave do éxito é a participación, humildemente. Isto faise con moi pouco presuposto. O que fai falta é ter interés por colaborar, uns máis, outros menos, pero que non se perda, que haxa algo no pobo, porque os que de verdade o disfrutan son os nenos pequenos, que nós non nos damos conta, pero é moi grande peles este día. Ver os reyes con eses traxes maxestuosos que traen, os pastores, o anxo, é moi importante para eles. Sigue avanzando a mañá, sigue avanzando este Belén Vivinte de Dacón e non para de chegar xente. Verdad?
o tempo está a maravilla. Tivemos un lazo moi bo de tempo. Pero, bueno, a cousa de momento vai salindo ben. Como se vive esta experiencia? Que se sinte o estar aquí un ano máis? Pois un ano máis nestas fechas de Navidad, do Neno Jesús, do nacimiento e todo este montaxe que temos aquí para disfrute de todos. A participación do pobo é moi importante polo que vexo. De momento a cousa vai ben, o sea, o pueblo colabora e participa no evento. Pois mentras isto siga así, seguirá vendo Belén Vivinte de Dacón. Sí, por moito tempo. Eu penso que a xuventud que ven atrás que seguirá co ritmo que hasta ahora vai a cousa. Pois que siga 32 anos máis.
moito espírito navideño e co calor do pobo, o Belén Vivinte de Dacón rodeouse de postos, comida, bebida, reis magos e moita festa. Moita festa que nos intentamos levarlle aos seus fogares. Moitísimas gracias, como cada ano, esta xe a 32 edición, e na 33, como non pode ser de outro xeito, Badal Novas estará aquí. Gracias.